Non, non teman. Estas imaxes non forman parte da realidade de Óscar Aramburu, aínda que o parezan. Este é o xeito no que rematan moitos logo de pasar polas súas mans. Explicámonos. Óscar é caracterizador e perruqueiro e está detrás de grandes producións audiovisuais como a Xogo de Tronos ou The Crown. Un traballo que compaxina cun salón no seu lugar de nacemento, Ribadeo. O reposo do guerreiro lle chama, e nunca mellor dito. Xa levo moitos anos, e entón vi para Ribadeo tranquilamente con a túa clientela, o a diario, a rutina, para min é unha maravilla. Quero dicir, despois de estar tres meses, xa che digo, madrugando, levantándote ás 3 da mañá, ás 4 da mañá para traballar, cando veño para aquí, pois veño, e é un remanso de paz. Pero todo comezou moito antes. Logo de rematar os seus estudos e traballar en Santiago e Barcelona, xurdiulle a posibilidade de colaborar no programa de televisión Choiva de Estrelas no equipo de caracterización. E parece que lle gustou. Logo, veu Ana e os Sete e cine. Vai ser dado unha por outra, non? Empecé con Asterix e Obelix, e despois xa me metí nun grupo de traballo internacional, hasta o día de hoxe, fixen Picasso con Antonio Banderas, a historia para National Geographic. E todo vai dado porque métese na ruleta dos, digamos, dos que máis traballan neste país, non? Agora ten o privilexio de poder elexir no que traballar e o que máis lle gosta é a coordinación de equipos grandes de superproduccións. Sí, cuando tenemos serán, éramos 1.500 personas de equipo, a vez, ¿sabes? Es un ejército entero, ¿no? No que teñen apenas 10 minutos por participante para facer a caracterización dun exército de 500 Dothrakis e 200 Lannister para unha soa escena. Lo que ahora me gusta facer esas apostas de grandes masas, si me va la marcha mucho. A pesar de todas as superproduccións nas que ten traballado, Óscar ten as súas preferencias. O Mestre Mateo para mí son da casa. Eu nací aquí, o meu oficio aprendilo en Galicia, con a xente galega do audiovisual, e teño de moito cariño. Os Mestre Mateo para mí son levolos aquí no corazón. Dous, un por un franco 14 pesetas e outro pola serie da galega Hospital Real, ambientada no século XVIII. Esperamos que haxa máis.